E ademais de facer as táboas de frecuencias para os datos dunha variable aleatoria bidimensional, igual que nas unidimensionais calculábamos os parámetros estadísticos, nas bidimensionais tamén temos os parámetros estadísticos para variables aleatorias bidimensionais, que serían os seguintes: medias marxinais, que serán tanto a media de x como a media de y, que xa sabemos calcular, cada unha por separado, e imos chamar centro de gravidade ao par de puntos formado por esta media e esta media, ben? As desviacións marxinais serían as desviacións típicas de cada unha das variables, que as podemos calcular polas fórmulas das variables unidimensionais, desviación típica de x e desviación típica de y, raíz cadrada da varianza. Aquí, isto é ata aquí, e isto tamén, porque a raíz cadrada da varianza. E temos un concepto novo que sería a covarianza, que se calcula con esta fórmula. Vamos ver agora un exemplo, vale? O sumatorio de a frecuencia de cada par de datos multiplicado polo dato da x e o dato da y partido polo número total de datos menos a media de x pola media de y. E que nos mide a covarianza? Pois mide a dependencia entre as dúas variables, a dependencia que ten a variable x coa variable y. Se a covarianza é positiva, significa que se aumenta a variable x, a variable y tamén aumenta. E se a covarianza é negativa, significa que se aumenta a variable x, a variable y disminúe. Ben, imos ver agora un exemplo destes parámetros. Ben, pois imaginemos que temos este exemplo. Temos esta táboa de dobre entrada, que é a que fixemos antes no exemplo, sí, a dos fogares e os coches, número de fogares e número de coches, e pídenme o centro de gravidade e a covarianza. Ben, recordade que o centro de gravidade denotábamolo por G e era a media de x e a media de y, así que o primeiro que vou ter que calcular é quen é a media de x e quen é a media de y. Para iso podo facer as táboas marxinais de x e y. Se quero, podo facelo así, para que nos quede como a frecuencia de x, chamábamoslle f. Sí, f. Sería, aquí teríamos x sui e aquí f sui. A x pode valer 1, 2, 3 ou 4 e tiñamos de frecuencia do 1 é 7, 12, 18 e 28. E aquí tiñamos o total 65. Se recordades, nas unidimensionais facíamos unha columna xy por fi e logo sumábamos aquí canto daba, porque iso iba a ser o numerador da media. Entón podémolo facer, 7 por 1 a 7, 2 por 12, 24, 3 por 8, 24, levamos 2, 3, 4, 5, 54, 4 por 2, 80. E se sumamos isto, non está por aquí, 4 e 4, 8 e 7, 15, levamos 1, 8, 2, 10, 15, 16, 165. Ben, entón, de aquí poderíamos calcular a media, sería o sumatorio de xy por fi partido por n, así que sería 165 partido por 65, e se estes datos están ben, iso ten que dar 3,031. 3,031. Se facemos o mesmo para y, teríamos a media de y, vale? E iso vai vos dar 1,415. 1,415. Así que o centro de gravidade que me piden sería o par 3,031, 1,415. Ese sería o centro de gravidade. E agora, para calcular a covarianza, recordade, a fórmula da covarianza era sigma xy igual o sumatorio de cada dato xy por y sub j pola frecuencia de cada un dese par de datos partido por n menos a media de x pola media de y. Entón, fixadevos, sigma xy, para calculalo, o que temos que facer é o sumatorio de cada dato da x por cada dato da y pola frecuencia dese dato particular, é dicir, será 1 por 1 por 7, máis 2 por 1 por 10, máis 3 por 1 por 11, máis 4 por 1 por 16, máis 1 por 2 por 0, máis 2 por 2 por 2, máis 3 por 2 por 6, máis 4 por 2 por 7, máis 1 por 3 por 0, máis 2 por 3 por 0, máis 3 por 3 por 1, máis 4 por 3 e por 5. ¿Sí? Sería multiplicar cada par por sí mesmo, o sea, cada valor da x polo valor da y e iso pola frecuencia que ten ese par. Ben, se facedes iso, o sumatorio de todo iso, os sumades, vai vos dar 293 partido por 65 e temos que restar a multiplicación do centro de gravidade, vale? 3,031 por 1,415. Ben, e se calculades isto, vai vos dar 0,219. Como a covarianza é positiva,
Dicíamos que cando a covariancia é positiva, se aumenta o valor das X, aumenta o valor das Y's. Neste caso ten sentido. Se aumentan o número de habitantes do fogar, aumenta o número de coches. O que non teria sentido que fose ao revés, que aumente o número de habitantes, o sea, de habitantes no fogar, e que disminúa o número de coches. Efectivamente, a covarianza danos esa interpretación. Ben, e con isto estaría este exercicio. Deixovos agora na aula CESGA colgado un boletín que se chamará Boletín Estatística Bidimensional para que fagades vos nestes días para pasar mellor a corentena, que sei que este é moi divertido. Chao.